A folga do metal paraliza o sector. Os sindicatos apuntan que o seguimento desta xornada de paro foi prácticamente total en toda a provincia de Pontevedra. En Vilagarcía, a manifestación reclamando melloras no seu convenio atravesou a cidade. Que tal, saúdos? Houbo tamén outra marcha en Pontevedra e piquetes en distintas empresas de varios municipios da nosa contorna. Ampliamos de contado agora os titulares. A Xunta iniciará nas próximas semanas a redacción do proxecto de rehabilitación integral do Colexio O Grupo de Ribeira. Así o confirmou o conselleiro de Educación, a alcaldesa, nunha xuntanza na que tamén abordaron outras melloras en centros educativos do municipio. Arrancan as obras para a eliminación do espigón do porto de Taragoña, en Rianxo. A actuación, cun orzamento de máis de medio millón de euros, vai ser financiada por Costas. A Deputación de Pontevedra celebrou a xornada Recursos da Unión Europea para a Xuventude, unha iniciativa coa que buscan dar a coñecer as posibilidades de formación, emprego ou mobilidade que ofrece Europa para a mocidade. A cita asistiron preto de 70 profesionais do ensino, técnicos municipais e membros do tecido asociativo xuvenil da provincia. A Asociación Española contra o Cancro celebrou este xoves en Pontevedra o Día da Cuestación. Unha xornada dedicada a concienciar sobre a enfermidade, a mobilizar a cidadanía e a recadar fondos para contribuir a manter os servizos que a entidade ofrece a doentes e as súas familias. Tamén para apoiar a investigación cun obxectivo claro, acadar o 70% de supervivencia nesta enfermidade no 2030. E Pontevedra presenta Ola Primavera, un novo programa que busca chegar a cidadanía ao mundo das plantas e das flores. Son 7 actividades de balde, cun total de 200 prazas que se desenvolverán no mercado municipal entre o 16 de maio e o 7 de xuño. Asuntos que ampliamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Primeira xornada de folga no sector do metal na provincia de Pontevedra. A folga do metal paraliza o sector. Os sindicatos apuntan que o seguimento desta xornada de paro foi prácticamente total en toda a provincia de Pontevedra. En Vilagarcía, a manifestación reclamando melloras no seu convenio atravesou a cidade. Houbo tamén outra marcha en Pontevedra e piquetes en empresas de varios municipios da zona. Primeira das 6 xornadas de folga no sector do metal convocadas pola CIGA, Comisión Sobreiras e UGT na provincia de Pontevedra. Vilagarcía colleu a manifestación principal desta xornada para reivindicar melloras no seu convenio. A xornada de folga arrancou xa na quenda de madrugada, segundo os sindicatos, cun seguimento prácticamente total. Prácticamente o 99,5% das empresas e dos traballadores secundaron a folga. Quedan exactamente esta empresa como é Indalsun aquí en Caldas, que sempre se caracterizou por, coaccionar os traballadores e con amenazas de despido se non viñan a cumplir coa súa xornada laboral no día de hoxe, non? Nesta empresa de Caldas, a CIGA, sindicato maioritario no sector, organizou un piquete informativo. Houbo accións deste tipo noutras empresas da contorna, como en Estrugas en Valga, Calmear en Vilanova, Talleres Pintos en Meaño ou Acernor en Cambados. Logo de varias mesas de negociación, recorren á folga na procura de melloras laborais para os traballadores. Fundamentalmente as términos económicos, que o que hai encima da mesa ahora non cubre as expectativas económicas debido á incerteza que hai salarial de carestía de vida, e tamén o tema das melloras no medio do naval, non? Un sector que está en crecemento, está tendo carga de traballo, e os empresarios a patronal non se dá conta de que ten que facer, de que se pide personal cualificado, evidentemente ten que asumir o custo que se conleva, que dignificar o sector, respetar os dereitos dos traballadores. Reclaman tamén equiparar o convenio pontevedrés aos das outras 3 provincias galegas no referente á subrogación. A subrogación é para aquelas empresas que optan mediante un concurso público a un servicio de mantemento dun servicio esencial, como pode ser telecomunicacións, eléctricas ou no tema eólico, non? Todas esas empresas que están facendo ese tipo de servicio esencial o fan mediante un concurso.
un concurso público. Cando ese concurso remata, as empresas que son adjudicatarias dese servicio, os traballadores non teñen garantía de continuar nese posto de traballo, co cual, pois tan importante para a CIGA é que o incremento salarial como é garantizar o futuro dos postos de traballo, non? Os sindicatos lamentan a postura da patronal e a sucesión de reunións nas que non se avanzou nada. O último encontro o pasado luns é sen previsión de novas xuntanzas. A patronal se levantou da mesa sin prácticamente nada, nos amenazou dicindo que era esa última oferta que hai, un 14% de incremento salarial a 4 anos. Para nós a temporalidade a 4 anos é unha temporalidade enorme e nos estaremos dispostos a chegar a un acordo de convenio que contemplara 2 ou 3 anos. Nós fixemos propostas para 2 anos, incluso para 3 anos, ou facer un convenio de transición, e non hai maneira. Están enrocados en 4 anos. En 4 anos, o último que tiñamos era un 14,5, pero sacrificando oficial de primeira, sacrificando a subrogación de algún por sectores, como incluso planteáramos. Na manifestación deste xoves en Vilagarcía participaron centos de traballadores. O percorrido inicial entre as Carolinas e o ramal viuse afectado. Para evitar o colapso do centro da cidade, o Concello decidiu limitalo. Non entendíamos por que o Concello nos limitaba a poder facer uso dese percorrido que era dende a Rotonda das Mans á Rotonda do Ramal, non é nada máis. Sin embargo, ahora pois nos cortan e vamos a rematar no Concello. A intención dos sindicatos será rematar esta manifestación cunha sentada diante da Casa do Concello de Vilagarcía. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza convoca unha concentración este venres ás 4:30 da tarde no Hospital Comarcal. Acudirán membros doutras plataformas adheridas a SOS Sanidade Pública para acompañar os representantes barbanzáns que se reunirán a continuación con responsables da área sanitaria. Nesta xuntanza agardan recibir información detallada sobre a situación real das listas de espera, así como os plans de acción previstos para tentar resolver un problema que non deixa de agravarse. Preocupan especialmente os retrasos nas consultas ordinarias, así como segundas consultas con especialistas e probas diagnósticas. A Xunta iniciará nas vindeiras semanas a redacción do proxecto de rehabilitación integral do Colexio Grupo de Ribeira. Así o confirmou o propio conselleiro de Educación á alcaldesa nunha xuntanza na que tamén abordaron outras melloras en centros educativos do municipio. O conselleiro de Educación veu ratificar o compromiso xa trasladado polo presidente da Xunta de acometer a mellora integral do Ceipo Grupo de Ribeira. Así o confirmaba Román Rodríguez, a alcaldesa, nunha xuntanza na que informou dos avances na tramitación do proxecto, do que está a piques de comezar a redacción. Unha rehabilitación integral que vai a supoñer unha nada desdeñable seguramente cantidade orzamentaria e que vai a incluir pois tamén ese novo edificio que trasladamos no seu día xa a titularidade á Xunta de Galicia para poder comezar a traballar, que é a antigua comisaría da Policía Nacional. Trátase dunha obra moi demandada pola comunidade educativa deste centro, que ademais de ser o máis numeroso de todo o municipio, é tamén un dos máis antigos, polo que precisa dunha fonda rehabilitación. Creo que era un clamor popular, unha demanda xa de moitos anos pois por toda a comunidade educativa, sobre todo a vinculada pois a ese centro escolar, das familias, da AMPA, do propio equipo directivo que en tantas veces pois nos mostrou a súa preocupación, non, por como estaban as instalacións, polo pequenas que se lle quedaban, tendo en conta que é pois o centro máis numeroso do noso municipio, o centro, digamos, cunha gran antigüedade, que ademais se atopa pois no propio casco urbano. Temos que decir que efectivamente pois é un dos nosos centros principais en canto a tamaño. Durante o encontro analizaron tamén a necesidade de garantir a accesibilidade no CEIP de Olveira, coa inminente licitación dun ascensor que contará cun orzamento de 77.000 euros. E arrancan as obras para a eliminación do espigón do porto de Taragoña, en Rianxo. A actuación, cun orzamento de máis de €500.000, vai ser financiada por Costas.
A empresa Traxa, que resultou adxudicataria do proxecto, iniciou estes días os traballos para a retirada do espigón existente no Peirao de Taragoña. Costas responde así a unha bella demanda da propia confraría, que solicitaba encarecidamente esta actuación, de cara á recuperación do ecosistema litoral nesa zona. Xa levamos moitos anos demandándolle xa no seu día ao jefe da demarcación de Costas a Rafael Emil, agora está Carlos Gil, agradecerlle aos dous este ímpetu que tuveron nestas obras, tanto neste puerto de Taragoña como no de Neixón, que era unha demanda que tiñamos como cofradía porque tapábanos as corrientes, cortábanos as corrientes que había nestas zonas e agora vemos cumplido polo menos algo que xa levamos tempo pedindo, como así tamén se demandou no seu día tamén, o malo que é algo moi complejo, é a T que temos en Rianxo tamén, pero bueno, eso xa é máis complejo porque estamos vendo que ese muelle que se fixo aí, unha é inútil e outra que está cortando moitas corrientes da zona. Segundo o patrón maior rianxeiro, a retirada da estrutura permitirá a oxigenación dos bancos marisqueiros, o que de seguro incidirá na mellora da produtividade desa concesión, unha das zonas de traballo máis empregada polo marisqueo a pé. Sí, é que estes bancos empezaron a deixar pouco a pouco, acabaron morrendo por completo, nos creemos que é por motivos das corrientes que está habendo, estes dous máis o que facían é cortar as corrientes que hai nestes dous ríos que temos aquí, no de Belusos, sobre todo, que é o máis grande. E despois o que fai é acumular moita máis fango na zona todo, non deixa correr tanta agua, acumula máis fango nas zonas marisqueiras, o que fai que deixe improdutivo os bancos. Segundo explicou o patrón maior, as obras estarán finalizadas xa este verán, previsiblemente no mes de xullo. Finalmente, o Concello de Pontevedra optará por sustituir as 3 pasarelas de madeira da Illa do Cobo. A inspección técnica en profundidade realizada nestes elementos detectou un importante grau de deterioro provocado pola presenza de fungos de podrecemento nunha contorna de alta humidade. Ante estes altos niveis de danos estruturais, a reparación considérase inviable. Que é máis recomendable? Pois sustituir as 3, os danos principais están nas cabeceiras, precisamente donde son os soportes da pasarela, polo tanto, pois hai que ter máis cuidado polo peso que se lle pon. Isto que implica, pois, lóxicamente, máis tempo sin as pasarelas, porque hai que proceder a facer o proxecto da obra de sustitución para poder abordalo antes. Polo tanto, van a quedar aseguradas e van a quedar inhabilitadas para cruzar para a Illa do Cobo por ese lado. Haberá que dar unha voltiña máis, haberá que camiñar máis, pero as pasarelas van a quedar inhabilitadas en tanto non se aseguren cunha nova pasarela. Aínda que estas infraestructuras teñen aproximadamente uns 15 anos de antigüidade, as condicións propias da contorna fluvial aceleraron a súa degradación. A revisión das infraestructuras singulares que o Concello está a desenvolver en todo o municipio permitiron detectar este problema. A decisión de optar por estructuras novas implicará que as pasarelas estean inhabilitadas durante un período de tempo maior ao previsto inicialmente, con vistas a unha reparación. Isto afectará ao Festival Surfing de Lérez, cuxa configuración xa se está a reordenar para poder levar adiante sen utilizar estes accesos. Todo o evento, incluídos os escenarios e a infraestructura, desenvolverase na parte interior da illa, máis próxima ao río. Mentres tanto, as pasarelas actuais quedarán aseguradas e absolutamente inhabilitadas. A Deputación de Pontevedra construirá un campo de fútbol 7 no espazo deportivo das Corticeiras, en Caldas. O investimento recibirá luz verde esta semana cun orzamento de máis de 135.000 euros no marco do terceiro plan extraordinario de infraestructuras deportivas. Para anunciar o tercer plan deportivo da Diputación de Pontevedra, que a Caldas correspondelle sobre 135.000 euros, que van ser unha obra que van a invertir aquí ao lado da Campo Full no Corticeiras para esplanar. A obra en total son 224.000 e o resto pon o Concello de fondos propios. Que é prácticamente un estadio de fútbol que vimos traballando nel dende o comezo do mandato, e este especialmente é un proxecto que me fai moitísima ilusión, que levamos tempo traballando nel, que permitirá ampliar as instalacións das Corticeiras e dotar ao noso Concello pois das instalacións deportivas que merece.
En concreto, construirase un campo de fútbol 7 a carón do campo actual nunha parcela que nestes momentos se utiliza para a acumulación de material de obra. Con esta actuación, o espazo gañará alrededor de 4.000 metros cadrados para uso deportivo. Os traballos inclúen os movementos de terras, a execución dun muro de contención, a execución das redes de recollida de pluviais, de abastecemento e de suministración eléctrica, levar a cabo as cimentacións, soleiras e peches necesarios e a execución dos diferentes pavimentos formulados no proxecto. O Concello de Caldas dedicará a este novo equipamento todos os fondos que lle corresponden nesta terceira convocatoria do Plan Provincial. Recordemos que se trata dunha liña de investimentos dotada de 8 millóns de euros para que os municipios de menos de 50.000 habitantes da provincia poidan subvencionar proxectos de construción de novas instalacións e espazos públicos de uso deportivo. Tamén para a modernización, remodelación e mellora dos xa existentes. Xa na primeira edición do Plan, Caldas decidiu destinar 68.000 euros para a mellora das gradas e a iluminación do campo de fútbol do espazo deportivo das Corticeiras. Bueno, e a volta a la publicidade, entre outras cousas, falamos dese novo programa que van a organizar en Pontevedra, Ola Primavera, sobre plantas e flores, e tamén imos celebrar o 10º aniversario do Asador O Ruedo de Vilagarcía. Pois aquí estamos de volta nas novas en Canal Rías Baixas. A conselleira do Mar mantivo este xoves a mañá un encontro co patrón maior da Confraría de Aguiño. O motivo da xuntanza, na que tamén participou o presidente de Portos de Galicia, foi analizar os últimos investimentos realizados neste porto e recoller tamén as principais demandas do sector. Acompañada do presidente de Portos de Galicia, José Antonio Álvarez, a titular de Mar mantivo un encontro de traballo co patrón maior de Aguiño, Xosé Antonio Santamaría. A xuntanza tiña como principal finalidade analizar os últimos investimentos realizados no Pósito e que contribuíron á mellora de equipamentos e servizos neste porto. A conselleira aproveitou tamén este encontro para recoller de primeira man as principais necesidades do Pósito, entre as que se atopan a posta en marcha da aula de usos múltiples e de formación ou a mellora da cuberta da nave de Redeiras, entre outras. Se veño aquí ao Porto de Aguiño, no Concello de Ribeira, pois para falar co patrón maior, para repasar as últimas inversións realizadas pola Conselleira do Mar neste porto e nas instalacións que, bueno, utilizan os pescadores e os mariscadores desta cofradía, e tamén para repasar pois necesidades, para que el nos conte un poquinho pois como ve as instalacións portuarias e ver que necesidades detecta, que podamos abordar e que podamos pois satisfacer, non? E que podamos cubrir para que o sector marítimo pesqueiro daqui de Ribeira, pois, sobre todo do Porto de Aguiño, pois traballe coa máxima comodidade e seguridade, non? Que ao final é o que queremos desde a Conselleira do Mar, que os traballadores solamente se preocupen pois de salir a pescar, a mariscar, e que pois o resto de necesidades pois estén cobertas. Fixéronse cousas aquí estes anos que estamos moi orgullosos delas, como que a cofradía, que se gastaron 200 e pico de mil euros, tanto no que nas instalacións tellado, é unha parte de dentro onde queremos completala, como di a nosa conselleira, como di Marta, para facer un pouquiño cursillos e un pouquiño tamén un mini museo tamén que tiña eu na miña mente. Bueno, son cousas que van indo para adiante. O principal está feito, que é o tellado e que as instalacións por fora e parte de dentro, bueno, falar de outras cousas como é moi importante o que é o tellado das Redeiras, que está aí a cousa moi mal, bueno, outras cousiñas que vamos falando, iremos pouco a pouco, non? Eu creo que nos vamos a entender. Máis cousas, a Deputación de Pontevedra celebrou este xoves a xornada Recursos da Unión Europea para a Xuventude, unha iniciativa coa que buscan dar a coñecer as posibilidades de formación, emprego ou mobilidade que ofrece Europa para a mocidade. A cita asistiron preto de 70 profesionais do ensino, técnicos municipais e membros do tecido asociativo xuvenil da provincia. Dar a coñecer as posibilidades que ofrece a Unión Europea á mocidade foi o obxectivo da xornada que hoxe acolleu a Deputación de Pontevedra. A Fundación
Galicia Europa quere poñer a disposición de todos vós o coñecemento en aras a que melloredes a parte que ten de formación e de empregabilidade que vos pode reportar a Unión Europea. Preto de 70 profesionais do ensino, técnicos municipais e membros do tecido asociativo xuvenil da provincia participaron da xornada. Da man da Fundación Galicia Europea obtiveron unha visión completa dos programas e recursos da Unión dispoñibles para a formación, mobilidade e participación cidadá. Eu desexarvos que aproveitedes esta xornada, que vai a ser moi interesante, e que entre todos construamos unha provincia extraordinaria e con moito futuro. Nesta xornada explicouse de xeito detallado o contido de programas como Corpo Europeo de Solidariedade, Discover EU, Semana Europea da Xuventude, Eures, Diálogo da Unión Europea coa Xuventude ou Mozos Xornalistas en Europa. Nos, a Diputación, estivemos recentemente, tanto o deputado Javier Tourís como eu, como personal desta casa en Bruselas, por buscando todo vías de colaboración. Ali fomos de xeito presencial, pero que temos programas onde con fondos europeos teñen un verdadeiro impacto positivo na mocidade. Falamos do programa Erasmus+, que con 700.000 euros o que facemos é que estudantes de FP van a facer prácticas a diversos países da Unión Europea. Dende a Deputación xa adiantaron que haberá máis obradoiros deste tipo, coa organización de máis encontros e talleres específicos. E o Centro de Día de Agadea en Rianxo e alumnado do IES Félix Muriel participan no programa Talento Interxeracional que promove a Dirección Xeral de Xuventude. Este proxecto busca conectar as xeracións máis novas coa terceira idade a través de experiencias compartidas moi enriquecedoras. A directora xeral de Xuventude visitou o Centro de Día de Agadea en Rianxo que participa no proxecto Talento Interxeracional. Trátase dunha iniciativa que favorece o contacto entre os mozos e a terceira idade. É un prazer estar hoxe aquí visitando a Agadea e tamén o proxecto que están levando adiante dentro do programa Talento Interxeracional que une a persoas maiores como Lola e como Rosa, con mozos e mozas daqui do instituto. Para nós é unha iniciativa moi chula e que realmente está axudando a moitísima xente non a conectarse e a aportarse de maneira bidireccional, porque os mozos aportan moitísimo a xente maior e dende logo os nosos maiores aportan moitísimo aos nosos mozos. Os participantes no programa, 3 mozos e 3 mulleres de idade avanzada, destacaron o enriquecedor que resultou o intercambio de experiencias, polo que xa están desexando repetir. Íbanos de ganchete por aí, por todo, os dous, por aí, polo paseo marito, o que non vi a produciñas tía casa que tu liaban aí, pero era moito, Medrastes ese día? Ese día, miren, con este. Hombre! E nada, xa desde o principio, cando fixemos a primeira xuntanza aquí con eles, xa sabíamos que iba a ser un proxecto encantador. Xa o simple feito de poder xuntar dúas generacións tan distintas, con tanta historia, con tantos anos de distancia, é algo impresionante, porque nos enseñamos a actualidade e eles enseñanos o que como ha sido a vida, non só aquí en Galicia, sino tamén na zona de Rianxo, porque, bueno, Lola contoume nos moitos paseos que dimos, como era Rianxo antes, como estaba construído, o porto sobre todo, que antes non era nada, ahora está bastante construído. Compartir experiencias con eles é algo maravilloso, compartimos historias, compartimos momentos. Agadea beneficiase este ano dunha chega de 20.000 euros a través da liña Talento Interxeracional para desenvolver este tipo de accións que promoven a conexión das diferentes xeracións na busca dunha sociedade máis cohesionada e solidaria. A Asociación Española contra o Cancro celebrou este xoves en Pontevedra o Día da Cuestación, unha xornada dedicada a concienciar sobre a enfermidade, a mobilizar a cidadanía e a recadar fondos para contribuir a manter os servizos que a entidade ofrece a doentes e ás súas familias. Tamén para apoiar a investigación cun obxectivo claro, acadar o 70% de supervivencia nesta enfermidade no 2030. Cos seus máis que recoñecidos petos de cor verde, a Asociación Española contra o Cancro volveu mobilizar a cidadanía de Pontevedra fronte á enfermidade. Animar a la población de Pontevedra. Pontevedra es una ciudad tremendamente solidaria. El cáncer, por desgracia, lo va a padecer 1 de cada 2 hombres y 1 de cada 3 mujeres, con lo cual pues a todos nos va a afectar en algún sentido. Y yo por eso pido solidaridad de unos para otros
Y gratitud de todos los que componemos la familia de la asociación. Baixo o lema Cando paras, movémonos contra o cancro, máis de 250 voluntarios percorreron as rúas da cidade no día da coestación. Unha xornada dedicada a recadar fondos cos que contribuir a impulsar a investigación oncolóxica e a atención ao paciente e a súa contorna. Cuando tú te paras y nos das un donativo, cada uno el que pueda buenamente, nosotros nos movilizamos y todo eso que vamos a recaudar lo vamos a destinar a la atención de los pacientes que padecen la enfermedad de cáncer y su entorno, su familia. Porque a asociación ofrece múltiples servizos aos enfermos de cancro e ás súas familias, todos de xeito completamente gratuito. A mí me gusta explicar a la gente que la transparencia total y absoluta con la que la Asociación Española de todos, yo digo de todos y perdonad que lo repita porque es verdad, de todos contra el cáncer, está completamente auditada. Eso nos da una seguridad a todos los voluntarios y a todos los profesionales que trabajamos en la asociación de que cada euro que entra está controlado hasta el milímetro en donde se emplea. O cancro continúa a ser o problema sociosanitario máis importante do mundo. Un de cada 2 homes e unha de cada 3 mulleres padecerán ao longo da súa vida. Para a Asociación Española contra o Cancro, o obxectivo é acadar o 70% de supervivencia nesta enfermidade no 2030. Somos la primera entidad privada en aportación económica para la investigación. Destinamos 157 millones de euros en 792 ayudas que hemos concedido este año, en donde están implicados 3.000 investigadores e investigadoras. Y trabajamos en 160 centros de investigación en todo el territorio. Dende a asociación recalcaron tamén a importancia da investigación, o apoio e a prevención. Apuntan que o fomento de hábitos de vida saudables pode contribuir a evitar ata o 40% dos casos de cancro. Pontevedra presenta Ola Primavera, un novo programa que busca chegar á cidadanía ao mundo das plantas e das flores. Son 7 actividades gratuitas, cun total de 200 prazas que se desenvolverán no mercado municipal entre o 16 deste mes e o 7 de xuño. Queremos precisamente resaltar ese traballo e achegalo aos veciños e ás veciñas. Para que? Para que cada vez que van a unha floristería pois teñan moitas máis cousas que mercar, que vayan, que vexan como é o seu traballo e que contribúan a poñer a nosa cidade bonita, porque os balcóns, se se enchen de flores, farán unha cidade pois moito máis bonita. As actividades programadas serán impartidas por 4 firmas e profesionais da cidade. Plántate, Tendencias Floristas, unha colaboración entre Tendencias Floristas e Tremelucir e Descaro Estudio Floral. En todos os casos será necesario inscribirse a través da páxina web do Concello, apuntate.pontevedra.gal. O prazo de solicitude online abrirá 7 días antes de cada evento. O calendario de Ola Primavera inclúe propostas tanto para a cativada como para as persoas adultas. Así, o sábado día 16 deste mes de maio celebrarase o obradoiro infantil A Miña Primeira Horta para a rapazada de 4 a 12 anos. O día seguinte, o domingo 17, será o taller Plantación de Xardineiras para crear unha composición con plantas de tempada para decorar balcóns. O venres 22 de maio celebrarase o obradoiro sensorial Florecendo Xuntas, un espazo de autocoidado, mentres que o sábado 30 será a quenda do taller de trasplante e coidado para aprender as nocións básicas sobre raíces, rega e substratos. O domingo 31 celebrarase o coloquio Menos drama, máis plantas, unha guía fundamental de coidado para principiantes. E un taller de ramo silvestre o domingo 7 de xuño pechará a programación. A maiores destes obradoiros, a proposta complementase co evento Plant Fest, un festival da cultura verde que se celebrará o sábado 23 de maio e que servirá como punto de encontro con coloquios e intercambio de escallos.
Sardiñas, música e un gran reencontro con clientes e amizades de toda a vida. Deste xeito celebrou o Asador O Ruedo en Vilagarcía o seu 10º aniversario. Nesta década este local soubo facerse cun nome propio na cidade, en especial polo seu bo facer co polvo. Outro dos seus pratos fortes son as carnes de vacún que dende hai 10 anos atraen ao Ruedo os padais máis exixentes de Vilagarcía e da súa contorna. Aínda que o tempo pasa rápido, 10 anos non se fan todos os días. No Asador O Ruedo, en Vilagarcía, quixeron celebrar por todo alto a súa primeira década de vida. Para a ocasión, este mércores á tardiña organizaron un evento no que non faltou de nada. Con el, os responsables do local, naturais de Chantada, quixeron agradecer a fidelidade de clientes e amigos, máis aínda logo de que Vilagarcía o recibise cos brazos abertos. Nós somos de Chantada, chegamos aquí, collemos este local, levaba moitos anos cerrado e todo tal, e bueno, gracias a xente de Vilagarcía, dos alrededores e demais, cando fixemos unha labor que me parece que é impresionante. Para a celebración, o Ruedo organizou unha sardiñada, acompañouna coa música de Perdidos al Trío. A día de hoxe, este restaurante é unha das grandes referencias gastronómicas da cidade, destacando do seu menú o polvo e as carnes de vacún. Dedicámonos ao pulpo, dedicámonos ás carnes galegas certificadas, e bueno, vamos un pouco por aí, vamos a seguir nesta línea. Pero nestes 10 anos tamén houbo momentos duros no Ruedo, varios incendios e, por suposto, a pandemia marcaron esta década. Pasámoslas moi canutas porque tuvemos 3 incendios desde o 17, 19, o outro día en noviembre pasou outro, independentemente da pandemia, que a pandemia viviu todo o mundo. Pero por sorte as cousas malas xa quedaron atrás. Neste 10º aniversario foron moitos os que non perderon a oportunidade de achegarse ata aquí para felicitar o Ruedo, mesmo vellas amizades de Chantada que tamén participaron nesta cita. Veño desde Chantada e veño á celebración aquí do Ruedo, fai 10 anos que se abriu. E bueno, isto está moi ben, teño música, estamos pasando en grande. E bueno, esperemos pasar outros 10 anos máis aquí. Pois moitos parabéns por moitos anos máis e nós que o poidamos contar. Continuamos con máis asuntos. Preto de 1000 motos concentraránse no Paseo dos Areos da Pobra entre o 16 e o 17 deste mes de maio. A 12ª edición da concentración moteira sen freos promete espectáculo e diversión pros amantes do motor. O ruxido dos motores volverá a soar na Pobra a fin de semana do 16 e 17 de maio, cando se celebrará no municipio a 12ª edición da concentración moteira sen frenos. Se vai a levar a cabo o 16 e o 17 deste mes e nada, decir que bueno, pois o Concello e outras entidades colaboramos pois para que este motoclub pois poda levar a cabo a concentración. Nos pois invitar a veciñanza a que veña a ver e vivir un pouquiño de ruído e bueno, tamén aos moteiros e moteiras que queiran participar, non, na concentración. Esperamos que todo saia ben. O programa inclúe innumerables propostas como exhibicións, rutas pola comarca, monólogos e concertos, así como unha ampla oferta gastronómica para os asistentes. E tenemos sesión vermú con un monologuista, con Manolo Maneiro. Tendremos tapa de callos para todo el mundo que quiera estar aquí y poder tomarlos. Luego, sobre las 4 de la tarde, volveremos a abrir las inscripciones para todos los que quieran apuntarse. A las 5:30 tendremos la ruta por los diferentes concellos. Luego, de vuelta, tendremos el picoteo en la carpa, con conservas donadas por Friscos, mejillones de la Ría, en escabeche y en salsa de vieira, empanadas, bocadillos para todos los que asistan. Luego, a las 8, tendremos el Stun. Este año tenemos 2 portugueses. Traen bastantes motos, un coche y luego después tendremos unos juegos. Luego tendremos la cena en el Náutico. A la vuelta, que será sobre las 12 menos cuarto de la noche, tendremos los DJs, Tito Maverick y 2 más. O prezo da inscripción é de 45 €, incluindo todos os servizos. Dende a organización agardan reunir a preto de 1000 motoristas nesta cita, que terá como base o Paseo do Areal. E a Mancomunidade Barbanza-Arousa pechou o circuito de carreiras populares coa entrega de premios a todos os clasificados. Foron 60 os corredores que pasaron polo podio para recoller os seus trofeos.
O Auditorio Municipal de Ribeira acolleu a pasada tarde a gala organizada pola Mancomunidade Barbanza-Arousa para entregar os trofeos do seu circuito de carreiras populares. Os 60 premiados nas distintas categorías foron pasando polo podio para recibir os galardóns que acreditan os mellores tempos nas 4 probas que compoñen o circuito, 4 carreiras, unha meta. Con esta gala, a Mancomunidade pecha a última edición dunha das súas principais apostas pola práctica deportiva en combinación coa promoción turística do territorio. Unhas probas populares que inculcan hábitos de vida saudables como facemos en Barbanza-Arousa. Sigamos, polo tanto, disfrutando da nosa serra, do noso mar a través da actividade física. Corramos, pedaleemos, rememos, pero fagámonos juntos, porque tal como di o eslogan deste circuito que hoxe imos premiar, somos 4 municipios, traballamos xuntos e temos unha soa meta, que é moi clara, que seguir sentíndonos orgullosos en ensalzar unha terra a que sempre se quere volver. A gala, conducida polo xornalista Terio Carrera e amenizada polo dúo cómico Sobria e Serena, contou cunha ampla representación do tecido deportivo e social, así como autoridades locais de toda a comarca. A Asociación Ámbar decidiu aprazar a celebración da Carreira pola Diversidade prevista para este domingo ante as adversas condicións meteorolóxicas que se agardan. A espera de acordar unha nova data, os organizadores informan de que se mantén a validez das inscricións de xeito automático. Aquelas persoas que non poidan asistir unha vez se determine o día en que se vai celebrar esta proba poderán solicitar o reembolso do importe enviando un correo electrónico enderezo crono@cronotec.es indicando os datos da súa inscrición. Dende Ámbar lamentan as molestias ocasionadas por este cambio de última hora, pero inciden na necesidade de garantir a máxima seguridade de todos os participantes, así como do voluntariado e do público. Pois así rematamos, pero quedan co programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola e a información, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Adeus.